O Concello de Barbadás, especialmente sensibilizado co tema dos lumes forestais, ven de presentar os resultados dun proxecto piloto levado a cabo en Sobrado do Bispo para inspeccionar parcelas de cara a adoptar accións que eviten que o lume chegue a provocar danos nas aldeas e vivendas do Concello. Detrás dese proxecto están Aurea Peritacións e dende o ar consistiu en recabar información grazas ás últimas tecnoloxías de análise espacial e o uso de drons. Non andivemos con drons pequenos, dron comercial, tal. Fomos a última generación, drons de ala fija, drons con unha carga útil, unha carga de pago moi alta, como pode ser este. Para que? Para embarcar os diferentes sensores que necesitábamos embarcar e facelo todo no menor tempo posible. O proxecto complementase cunha serie de charlas cos veciños e veciñas da zona, os que se lles vai entregar unha ficha con toda a información das súas parcelas, un acta de inspección. A altura de maio, ou quizás antes, tentaríamos mandar unha notificación masiva, avisando, pero dirixida a cada un dos titulares, avisando que teñen obriga de limpar. Así que teñen que mentalizarse, isto hai que asumilo como unha rutina anual, e deberán facelo sobre as súas fincas. Iría un listado das parcelas que teñen afectados cada unha. Desto non sirve de nada se non notificamos os propietarios e despois seguimos os incumplimentos. Non vale de nada se notificar, senón despois non tes un seguimento dos que limpan, do que non limpa, do que está sucio, do que é peligroso, do que non. Toda a información recabada servirá para detectar tamén incumprimentos e necesidades, recurrindo a planos e ortofotos de alta resolución. Todas estas capas que creamos, introducímolas mediante algoritmos de procesamento, ferramentas de teledetección, para finalmente obter esa información que nos queremos. Se unha parcela ten matorral, se non ten matorral, que altura ten, que tipo de árbores ten, e despois, mediante programación, que tipo de traballos se realizan. Non é un traballo para expor sin máis, sino que é un traballo para seguir traballando que afecte a todo o Concello, que sexa un Concello, como decía, totalmente pioneiro, que o somos. Tende por en valor o rural, o noso monte, a nosa natureza e o medio ambiente.